Galicia permitirá a mobilidade por visitas familiares o 6 de xaneiro, entre as 000 e as 23 horas. O grupo de expertos acordou agardar a Tobindeiro Benres día 8 para avaliar a evolución epidemiolóxica logo das medidas adotadas polas festas do Nadal. O Comité Clínico que fai seguimento da evolución da COVID-19 en Galicia ven de acordar na súa reunión de hoxe rebaixar o nivel básico de restriccións nos concellos de Carnote e As Pontes. Deste xeito, selles as limitacións de mobilidade que tiñan ata o de agora. O Comité Clínico decidiu tamén baixar o Concello de Narón ao nivel medio, mentres que se manteñen os niveis actuais de restriccións existentes a día de hoxe no resto de Concellos da Comunidade. A única excepción é a que permitirá a mobilidade entre concellos, incluso nos que se atopan perimetrados durante o vindeiro mércores 6 de xaneiro, entre as 00 e as 23 horas, o igual que aconteceu nas pasadas festas, cinguíndose a posibilidade de destes desplazamentos ás visitas familiares. Tras analizar a evolución epidemiolóxica no conxunto de concellos galegos, o Comité Clínico tamén acordou engadir o listado de vigilancia especial aos concellos das comarcas da Coruña e Santiago de Compostela. Todas estas medidas publicaránse no Diario Oficial de Galicia de maña martes entrarán en vigor ás 00 do mércores. A decisión de manter as restriccións vixentes en toda Galicia vai ser revisada na xuntanza do próximo venres, xa que o grupo de expertos acordou que é necesario agardar uns días para poder avaliar a evolución epidemiolóxica logo das medidas adotadas polas festas do Nadal e fin de ano. Sanidade lembra a obrigatoriedade de cumprir todas as medidas establecidas pola xunta de Galicia, co ánimo de mellorar a situación epidemiolóxica na comunidade e así poder ir diminuindo as restriccións vicentes.